Ben, boa tarde. Moitas grazas a todas e a todos por asistirnos a esta convocatoria de presentación deste novo número do Terra e Tempo, neste caso o número 175-176 que tedes aquí. Ben, un número máis, o último polo de agora desta cabeceira que neste momento edita a Fundación Terra e Tempo e que, bueno, sabedes que é unha cabeceira histórica editada pola UPG desde 1965. Este número, como non podía ser de outro xeito, está dedicado ao camarada Bautista, recentemente falecido. E ten por título, como vedes, a Revolución Soviética e a Cuestión Nacional. Eu vou tomar unhas palabras do coordinador deste número, que é Duarte Correa, aproveito xa para adiantárvolo, que recolle nas primeiras páxinas da editorial que se considerou a necesidade desde a Fundación Terra e Tempo de estarmos presentes na celebración da conmemoración deste centenario da Revolución Rusa, porque entendemos que se trata dun feito trascendental na historia contemporánea, pois é o primeiro intento da humanidade por construir unha sociedade nova e sen explotación. Así nace este número, que ademais quere analizar a estreita relación existente entre a Revolución Rusa, o marxismo e a cuestión nacional. Partindo da consideración de que a análise da cuestión nacional por parte do marxismo é unha tarefa que aínda precisa moito máis estudo, neste volume hai reflexión sobre a evolución do pensamento de Lenin ao respecto deste tema, o impacto da Revolución Soviética nos movementos de liberación nacional e anticolonialistas e nos pensadores progresistas e revolucionarios de diversos continentes, así os artigos de Rubén Cela, de Ronaldo Carmona, Belén Castellanos ou Xoán Carlos Garrido. Hai tamén un estudo, un artigo sobre o papel das mulleres, pouco coñecido e importante no proceso revolucionario ruso, de Megan Trudel, e lanzou artigos sobre a experiencia soviética en Castelao e Suárez Picallo, de Manuel Rey e Xosé Ramón Hermida, respectivamente, non? O número está completado por un artigo sobre o proceso de asunción do marxismo e do leninismo por parte da UPG. Estamos falando, por tanto, facendo unha reflexión 100 anos atrás, nun momento histórico trascendental, que coincide cunhas datas no noso país en que tamén hai importantes movimentos. Hai 100 anos, Galiza levaba xa un ano fundando e estendendo a experiencia das Irmandades da Fala desde a Coruña e estaba a poucos meses da celebración da primeira Asamblea Nacionalista, aquela na que asinaron o manifesto no que se declararon desde hoxe para sempre nacionalistas galegos. En 2017, as galegas e os galegos celebramos 100 anos da publicación da Terra Soballada. Eu vou recordar aquí uns versos de Cabanillas, porque para min, de algún xeito, están tamén conectando con esa situación da que hoxe imos falar, non? Ou que podemos pensar cando escoitamos irmáns gallegos, dende a Ortegal ao Miño, a folla do Fouciño pagamos rebrilar, que vexa vila podre, cobeira da canalla a aldea que traballa disposta para loitar. Antes de ser escravos, irmáns galegos que corro sangue regos dende a montaña ao mar. E non é soamente Cabanillas da Terra Soballada, non? Que entendo que eran poemas escritos incluso con anterioridade o que estaba sucedendo nesa estación, nese momento de 1917. Taibo publica o día 20 de novembro de 1917 un poema que é similar tamén nese ton, non? Di, ó nobres luitadores dos meus garridos eidos, cos nosos peitos fortes fundidos nun só peito, se hai que cair, caiamos, crevando o duro ferro, e no chan ben amado deixémolo regueiro de luz de liberdade, e na avirta a semente do dereito. Eu non podo máis que pensar que está conectando co que sucedía ao norte do noso país. En todo caso, que nos van a falar do contido deste volume e destos temas van a ser as persoas que me acompañan. Primeiro será Duarte Correa, que é o coordinador deste volume, licenciado en Xeografía e Historia, profesor de ensino secundario,
que ten participado en representación do nacionalismo galego en diversos congresos, encontros e seminarios a nivel internacional en Europa e en América Latina. É o secretario de Relacións Internacionais da UPG. Coautor de libros como Erga, un lume que prendeu ou Galiza, poboación e industria. Colabora en diversos medios digitais con artigos fundamentalmente referidos a cuestións internacionais. Despois intervirá Francisco Sampedro, doutor en filosofía e catedrático de ensino medio, autor de ensaio filosófico e crítica literaria e política. Traduciu e introduciu as edicións galegas de Badiou, Sartre e Lavica. Tense ocupado tamén da análise cultural e filosófica da obra de Vicente Risco e Rafael Dieste. E entre as súas obras podo citar Ideoloxía e distorsión, A aristocracia imposible, o discurso político de Nietzsche, Luis Althusser, A violencia excedente e Figuras da finitude, e é membro do Consello de Redacción de A Trave de Ouro. E pechará as intervencións Néstor Rego, que actualmente é membro da executiva do BNG e do seu Consello Nacional, foi portavoz do BNG no Concello de Compostela, exerceu tamén como teniente de alcalde e foi concelleiro de Cultura, tamén é licenciado en Xeografía e Historia e profesor de ensino secundario, é o responsable da estrategia Avanza Galiza, coautor de O Estudantado Galego Sai á Rúa e, na actualidade, secretario xeral da UPG. Entón, en primeiro lugar, interven Duarte. Bueno, boa tarde. A min encargoume a Fundación Terratempo coordinar este número, este monográfico, co gallo do centenario da Revolución de Outubro, ou da Revolución Rusa, ou da Revolución Soviética, en calquera das tres denominacións. E cando eu empecé a pensar ao respecto de como debíamos situarnos neste ano do centenario, considerei que o que non deberíamos facer era unha análise histórica. Hai dúcias, por non decir centos, que saíron este ano, tanto en libros, como en artigos, como en debates ou documentais, senón que deberíamos buscar a interrelación entre a Revolución Soviética e nós, o nacionalismo galego, e en concreto o partido que deu pé á creación desta fundación, a UPG. Entón, despois de darlle moitas voltas, eu levaba xa tempo estudando a Revolución Rusa, considerei que había dous elementos que deberían, por así decirlo, nuclear o conxunto do Terra. Agardo que se conseguira, e eses dous elementos deberían ser a importancia que ten a cuestión nacional no pensamento de Lenin e a importancia que tivo a decisión de Lenin no desenvolvemento das teses de abril de considerar que había que plasmar por escrito o dereito de autodeterminación de todos os povos que formaban parte naquele momento do Imperio Ruso. E despois o segundo, que tratáramos de plasmar por escrito que o que fan os bolcheviques na Revolución Rusa é todo o contrario do que fixo a esquerda oficial a partires dai. O que fan é estudar a realidade rusa e aplicar á realidade rusa un método de análise e un método de traballo que é o marxismo. Porque esas dúas cuestións consideraba que debían ser os eixos. O da cuestión nacional está claro, a nosa organización política, como decía moitas veces Bautista, naceu levando nunha man o Sempre en Galiza e levando noutra man o Manifesto Comunista. Ademais, Bautista sempre decía que nesa orde, primeiro o Sempre en Galiza e despois o Manifesto Comunista. Primeiro porque éramos e somos unha organización política patriótica, unha organización política que loita pola liberación do noso povo, e despois porque chegamos á conclusión de que o marxismo era o método de análise e a teoría marxista era a que deberíamos empregar para esa loita que leva nos anos 70 a conformación da UPG, que inicialmente nace
como unha organización de vocación frontista a convertirse nun partido comunista. E a outra, porque despois de moito estudar a Revolución Soviética e despois de facer algunha análise sobre aqueles procesos revolucionarios exitosos no planeta, a conclusión a que cheguei é que o feito nacional non é só algo moi importante na Revolución Soviética, senón que é a base de todos os procesos revolucionarios exitosos que se dan a partir da Revolución Soviética. É dicir, eu digo habitualmente, e hai xente que iso lle asusta un pouco, que eu considero que todas aquelas persoas que loitamos por mudar a sociedade, hoxe en día podemos e debemos, desde o meu punto de vista, considerarnos fillos da Revolución de Outubro, pero que eu non me considero fillo da Unión Soviética. Creo que houbo avances impensáveis debido á existencia da Unión Soviética. Hoxe, desgraciadamente, estamos loitando por manter algunhas conquistas que llas debemos á Unión Soviética, xornada laboral, seguridade social, dereitos das mulleres, etc., etc., pero tamén é certo que entre o proceso da Revolución de Outubro e todo o proceso que se dá despois na Unión Soviética hai determinados elementos cos cales o nacionalismo galego non está de acordo, aínda que consideremos que o mundo entrou nunha situación moito peor coa desaparición do bloque soviético, fundamentalmente as clases traballadoras e os povos. Entón, nese sentido, considero que o que fan os bolcheviques é fuxir do dogmatismo ao que nos ten afeitos a esquerda oficial. Si Lenin e os bolcheviques colleran como unha biblia os textos de Marx, non farían a Revolución Soviética. Simplemente se sentarían no sofá, se daquela había Twitter e Facebook, pois se dedicarían a dar instruccións ao resto do mundo de como había que facer a revolución, pero agardarían a que a Rusia imperial deixara de ser un imperio do antigo réxime, organizado aínda nunha sociedade estamental, agardarían a que a Rusia imperial deixara de ser unha sociedade na que a inmensa maioría da poboación era campesiñado pobre. Tede en conta que no último censo que hai do século XIX da Rusia imperial, de 125 millóns de habitantes, hai 9 millóns de traballadores e traballadoras, é dicir, unha minoría moi ínfima para o que significa ese Estado, e simplemente agardarían a que a revolución se producira en Inglaterra ou que a revolución se producira en Alemania, e despois xa chegaría o momento dos rusos. Pero non, que o que fixeron eles? Pois, desde o meu punto de vista, o que fixeron foi exactamente o mesmo que fixo Marx. Lenin estuda durante moitísimos anos cal é a realidade e cal é a historia de Rusia, cal é a realidade social, cal é a realidade económica, cal é a realidade dos povos, igual que fixo Marx. E Lenin chega a un determinado momento, non me corresponde a min falar diso porque está analizado por outras dúas persoas no Terra, chega a un determinado momento no que considera que hai determinados elementos que son básicos para poder facer a revolución en Rusia. Nese sentido, Lenin o que fai é unha lectura, desde o meu punto de vista, non manipulada dunha frase de Marx, que é esa frase que a maioría coñecemos como que Marx escribe no Manifesto Comunista: a loita de clases. Loita de clases, desde a visión tradicional, simplemente proletariado burguesía. Pero Marx non escribe no Manifesto Comunista loita de clases. Marx escribe en plural loitas de clases. E hai determinados autores, un que para min
dos que neste momento siguen producindo teoría política marxista, para min é dos que neste momento fan unha análise máis correcta, que é Domenico Losurdo, que di que o que fai Lenin, igual que o que fai despois Fidel Castro, ou igual que o que fai o nacionalismo galego na segunda década dos anos 60, é dentro do que son as loitas de clases que establece Marx no Manifesto Comunista, facer un análise ao respecto de cal loita debe ser en determinado momento a principal, sempre converxendo cara a un obxectivo que é o da emancipación da clase traballadora e das clases populares, pero ver cal é a principal. Entón, Lenin, en 1917, se atopa un imperio ruso que está nunha guerra na que morren millóns de rusos, e hai unha bandeira que levanta, que é a bandeira da loita pola paz. Está nunha sociedade na que a inmensa maioría da poboación son campesiños pobres, e levanta outra bandeira, que é a da terra. E está nunha situación na que hai unha fame inmensa e levanta outra bandeira que é a do pan. É dicir, Lenin non se lle ocurre, como nos din algúns aínda hoxe en día, que aquí a cuestión única é agardar a que o proletariado se levante, ou o proletariado sexa a maioría, e facemos a revolución. Non, é o que fai é coller os instrumentos do marxismo e ver cales son as condicións de Rusia. Non agarda a esas condicións ideais. E o mesmo fai na cuestión nacional. O mesmo fai na cuestión nacional. Lenin ten un corte no seu pensamento, inicialmente ao respecto da cuestión nacional, que poderíamos equivaler, aínda que as comparacións sempre son odiosas, ao cambio que ten no seu pensamento Marx, por exemplo. Marx, inicialmente, creo que a maioría sabedes, defendía estados grandes. Marx ten por escrito unha valoración positiva da invasión que fan os Estados Unidos de parte do territorio mexicano. Marx ten por escrito unha valoración positiva da colonización que fai a Gran Bretaña da India, con esa idea de que é un pobo do terceiro mundo na nosa linguaxe actual e o mellor os civilizan. Pero no tema que máis no caso que máis ten estudado Marx, que é o caso de Irlanda, Marx remata nalgúns dos seus últimos textos considerando que a revolución en Inglaterra non se dará se antes non se produce a independencia de Irlanda. Eso eu o comparo coa evolución que ten do seu pensamento ao respecto da cuestión nacional no Imperio Ruso, Lenin. E despois a última cuestión, para xa ir rematando, tratamos de desvelar algo que está agachado, que é a presenza e o importante papel que teñen as mulleres no proceso revolucionario ruso. Non só porque coincida ese 23 de febreiro co noso 8 de marzo, porque tiñan calendarios distintos, senón porque, pese ao que se conta de que inicialmente foron os traballadores metalúrxicos os que iniciaron a revolución, quen iniciaron a revolución, e está constatado documentalmente, son as mulleres que están na cola do pan nun inverno moi duro que hai naquel momento en Rusia, situación de guerra desde hai 3 anos, etc, etc. Nun inverno moi duro, na cola do pan se empeza a correr o rumor, non sabemos se incentivado ou real, de que non vai haber pan. E esas mulleres se marchan a un distrito de Petrogrado, donde está a industria textil, tamén con unha maioría de mulleres, a chamalas a que participen con elas nas movilizacións. É dicir, ese, por así decirlo, o estoupido da revolución. É dicir, con estes tres elementos, nós o que queremos é que por parte das persoas que lean o Terratempo vexan outras visións e non buscamos que se coincida co que decimos, o que buscamos é que se reflexione, que se pense e cada quen analice. E despois tamén hai unha cuestión da que vos decataredes vendo os currículums dos autores e das autoras. Como facemos en casi todos os Terras de Tempo, nós o que analizamos agora
de incorporar algunha persoa ao terratempo é o seu contido, do seu pensamento, do seu traballo, e non a súa trayectoria política. En concreto, aquí hai persoas que a súa trayectoria política durante moitísimos anos estivo enfrente na loita política da UPG, e hai outras persoas que dentro do amplo abano que é o marxismo pois teñen uns plantexamentos dentro do marxismo que están moi lonxe do que defendemos nós. E iso é unha pequena explicación do contido do terratempo e do noso obxectivo. Deixo-vos agora con Francisco Sampedro, que supoño que irá falar sobre o que escribiu el. Moitas grazas. Boa noite, moitas grazas a Fundación Terratempo, particularmente ao coordinador Duarte Correa, que me deu a oportunidade de colaborar neste magnífico volumen, incluso estéticamente, ¿no? Bueno, un detalle antes de empezar. Efectivamente, decía Duarte Correa que esa marcha das mulleres en Petrogrado foi o que deu a chispa para a revolución. Quero recordar que tamén na Revolución Francesa, curiosamente, tamén foi así. Foron as mulleres de París que foron a Versalles a pedir, en concreto pedían pan, ¿no? E a resposta da reina María Antonieta foi dicir, se non teñen pan que coman pasteles. Non vamos a entrar agora en que hai unha protofeminista, non? Parece ser esa Olimpia de Gouges, que foi a que declarou fixo a declaración de igualdade das ciudadanas, non? Como muller, e que foi a justiciada máis tarde no Trebón aquel, non? Cando foi a loita entre a Gironda e a Convención de París, pero que esta señora Olimpia de Gouges, non? Se carteaba con María Antonieta, es decir, había unha relación digamos próxima, non? Non me na conta isto ahora, pero bueno, a historia é difícil e é rara de explicar. Ben, non vou recordar aquí o que a Revolución Soviética, obviamente, ven de todas as revolucións, é dicir, se retrotraen, é como se foran fillas, non? É dicir, das que precederon, non? Como foi neste caso a Revolución Soviética por respecto á Revolución Francesa. En primeiro lugar, a Comuna de París de 1871, que foi, como sabedes vos, saludada por Marx como a primeira democracia obreira, proletaria, herdeira tamén da Convención de Robespierre, da última época da Revolución Francesa, e nos podemos retrotraer ás revolucións campesiñas de Alemania de Thomas Müntzer ou incluso a Espartaco, non? Non imos entrar niso. O que sí, o que me interesou e eso creo que analicei neste número de magnífico de Terratempo é algo que non o dixe expresamente, non? Vos sabedes, a 11ª tese sobre Feuerbach de Marx di os filósofos ata agora todos intentaron interpretar o mundo, a partir de agora o que se trata de transformalo. Ben, contrariamente ao que, o vulgo pode pensar, non? Eso non é un ataque á filosofía, non é que a filosofía sea vacía, sea vana, non? Sino todo o contrario. É unha línea de demarcación. Unha línea de demarcación que significa que hai unha filosofía especulativa que efectivamente hai que neutralizar e outra que está en contacto coa realidade que hai que promover. E neste sentido, o exemplo paradigmático para min é Lenin. E a lectura que Lenin fai en 1914 da lógica de Hegel. Esa ruptura que Lenin leva a cabo en 1914 coa Segunda Internacional sobreterminada fundamentalmente pola guerra, trae unhas consecuencias teóricas e prácticas que incidirán estruturalmente na Revolución de Outubro. Entre as primeiras, a súa lectura da ciencia da lógica de Hegel operará como elemento decisivo para rachar co marxismo dominante en Rusia e coa súa conciencia filosófica anterior, a do propio Lenin. A do propio Lenin, en 1908, o materialismo e o empiricismo aínda presa dun kantismo non vou dicir obsoleto, porque non é a palabra, non? É dicir, a educación filosófica de unha persona corresponde tamén a unhas coordenadas particulares. E
E aí comeza, coa lectura de Hegel, o comezo a súa elaboración, valga a redundancia, no análise do imperialismo e da cuestión nacional, reflectida en numerosas obras e opúsculos redactados entre 1914 e 1917. A importancia desta ruptura é enorme, sobre todo tendo en conta que as grandes posicións teóricas de Lenin son intervencións políticas que transforman normas teóricas recibidas. A lectura de Hegel, ao comezo da guerra, fornecerálle de grandes instrumentos para impulsar a súa gran capacidade analítica e clarificar a súa visión programática. Obviamente sería insenuo pensar que a organización estratégica e táctica da Revolución Rusa fose resultado desa lectura, pero esta supuso unha clase de conmoción a hora de enfrontar os acontecementos que se estaban a dar nesa encrucijada. Do mesmo xeito que en Marx dase unha ruptura epistemolóxica a partir das citadas teses sobre Feuerbach, podemos afirmar que en Lenin dase algo análogo a partir de 1914. De aí a súa célebre proposición, cito textualmente, para entender o capital faise necesario coñecer a lógica de Hegel. Engadindo, quizáis por imperativo do tempo convulso en que se movía e batendo contra o que se convertira a Segunda Internacional, que ningún marxista comprendera cabalmente a citada lógica. O estudo de Hegel por Lenin permítelle unha recepción do mesmo que o fai máis atento para descubrir e claresar contradicións e problemas novos que a realidade presenta. A riqueza dos seus traballos sobre a creba da Segunda Internacional, a polémica con Rosa Luxemburgo, verbo o dereito á autodeterminación de Polonia, así como os esbozos sobre os que máis adiante constituirá o seu escrito sobre imperialismo como fase superior do capitalismo, son froito desa reapropiación filosófica antimecanicista e contraria a calquera tipo de razonamento causal, unilateral, fragmentario e incompleto. Lenin ataca o determinismo, por exemplo, de estilo a historia marcha con nós, ¿no? A historia é o noso futuro e nós somos de quen vencer, en definitiva. E prácticamente tamén ataca ao voluntarismo como mera idea utópica. A lectura leninista de Hegel impulsa a condenar xa definitivamente o marxismo vulgar representado por Kautsky e Plejánov, caracterizado polo materialismo mecanicista, a indiferenza, verbo dos fundamentos dialécticos na obra de Marx e Engels, o economicismo e o evolucionismo, e máis concretamente na dirección política oportunista, burocrática e gradualista. Contra a Segunda Internacional, Lenin afirma que a loita política debe ter prioridade sobre o historicismo e a estrategia sobre a táctica e debe ser concibida como algo máis extenso e complexo que a simple loita económica dos traballadores, concepción que xa vos quesara en que facer. A ortodoxia desmorónase, xunto co voto a favor dos decretos de guerra. E para pensar nese desastre teórico e práctico, para destruir a cerna da Segunda Internacional, era necesario comenzar por destruir a metafísica que a presidía por medio da intervención da lógica hegeliana como lógica da contradición, o que implica a unidade real e non ficticia da teoría coa praxe. A práctica humana non só reflicte o mundo, senón que o crea transformando. Algo que xa entrevira Marx cando sinalaba que a teoría crítica debía materializarse nas masas, que actuarán, obviamente, nun marco condicionado, pero que poden converter o ideal en algo real. Deste xeito, é como creo que é necesario entender a célebre proposición leninista en que facer, cando salientaba que, cito, é lícito soñar, sempre que ese soño tivese unha ancorase material e se constituíse nunha posibilidade que se anoe como tendencia no mundo real. Xa que logo, a relación teoría-práctica deixa de ser así unha mera aplicación da primeira sobre a segunda, para debir nunha formación dialéctica en si mesma. Neste preciso sentido, é como Althusser identifica a Lenin, en tanto correcta descripción da conxuntura, unha liña teórica que alimenta e, a súa vez, é alimentada por liñas directivas de acción política. E tamén nese sentido, como debemos comprender a definición leninista do marxismo como guía para a acción. E neste contexto, a partir da lógica hegeliana, cando a actividade teórica, rachando tanto no ton como no contido, coa perspectiva rígida e reflexitivista anterior, vencédase coa liña práctica que preside os escritos
de Lenin entre 1914 e 1917. Loita contra a guerra e as sucesivas tesis alrededor do dereito das nacións a autodeterminación. Importancia dos momentos de liberación nacional, entre outros, significativamente, Irlanda, China, Irán e a India. Insisto, a guerra, a bancarrota, o colapso da Segunda Internacional constitúe o cadro a partir do cal a genialidade de Lenin vese impedida a pensar aspectos e problemáticas inéditas, e entre estas particularmente o problema das nacionalidades oprimidas. Os acontecementos revolucionarios atópanse onde non se agardan. Así, prototípicamente, en Irlanda, en igual da Inglaterra colonial. Isto fai que Lenin teorice con acerto a relación entre contingencia e necesidade nos procesos históricos. En 1917, ante a sorpresa da Revolución de Febreiro, afirma que non existen milagres nin na natureza nin tampouco na historia. Cada volta en calquera proceso revolucionario presenta unha serie de contidos que despregan combinacións insospeitadas de formas de loita, producindo resultados que para as mentes profanas poden parecer absolutamente misteriosos, pero que a fin de contas, en unha ollada retrospectiva, amosan as súas razóns de aparición no medio do azar. O feito, en esencia, é que a guerra imperialista fai agromar os movementos nacionais. Verbo de Irlanda compre entender a defensa da independencia a partir da consideración do país colonizador como núcleo portador de condicións óptimas para o desenvolvemento dunha revolución proletaria con capacidade de irradiación mundial. Deste xeito, é preciso reter polo menos tres presupostos, ao meu xuízo. Primeiro, o principio da unidade obreira dos dous países contra o inimigo común. Segundo, a constatación de que a opresión nacional contribúe ao reforzamento da hexemonía ideolóxica da burguesía sobre o proletariado da propia metrópole, no seo da nación opresora. Terceiro, a convicción de que a emancipación da nación oprimida debilita as bases económicas, políticas, militares e ideolóxicas da clase dominante na metrópole, contribuindo así á loita revolucionaria da clase obreira per se en si mesma. Ante todo, a proposición leninista consiste na defensa do dereito á autodeterminación, rexeitando que o nacionalismo sexa un fenómeno estreitamente burgués, como se pensaba en certo marxismo naquel momento. De feito, foi o propio Lenin quen situou a revolución colonial no primeiro plano da política no novo goberno soviético, até o punto que en 1922 chega a denunciar o chauvinismo gran ruso como unha amenaza presente no aparato estatal soviético. A coherencia total, e máis ainda tendo en conta que na Revolución de Outubro ponse de manifesto a movilización dos povos colonizados no conflito. E de salientar que o comunismo foi o primeiro programa político en recoñecer a interdependencia entre as diferentes formas de dominio e explotación, o que conduce a pensar como necesaria a liberación de cada unha delas co fin da liberación exitosa de todas. Porén, para Lenin, o conflito colonial ten un fundamento de clase, non só de diferenzas culturais. Deste xeito, a dialéctica da historia sucede de tal modo que as nacións oprimidas xogan un papel decisivo en canto fan entrar na escena real a forza antiimperialista real, que é o proletariado socialista. Sendo así, a revolución social só pode provir da combinación da guerra civil do proletariado contra a burguesía, no capitalismo, digamos, desenvolvido, xunto aos movementos de liberación nacional nos países colonizados. Comprender que haxe un nacionalismo reaccionario e outro emancipador é simple, é fácil. O interese de Lenin é un dos pasos adiante que ofrece sobre a cuestión nacional estriba en que o diferenciar claramente entre o nacionalismo chauvinista da nación dominante e os movimentos nacionalistas no interior das nacións oprimidas conclúen que a liberación nacional é o contrario dialéctico ao imperialismo global. O primeiro punto de inflexión na consideración da cuestión nacional vai ser o que enfronte a Kautsky con Rosa Luxemburgo, polémica que determina a necesidade dunha teorización xenérica tal e como podemos observar en Lenin. Sabemos que Rosa Luxemburgo se opón incluso ao dereito de autodeterminación na propia URSS, e o caso extremo dela, que era de nacionalidade polaca, e que ela fala de social patriotismo, é dicir,
e ao acusar os defensores da independencia do seu país de pregarse a instrumentalización burguesa do chauvinismo. Lenin, enfrentándose a ambas as tendencias, a Kautsky e a Rosa Luxemburgo, aproveita para reprocharse a Rosa Luxemburgo. Atención, unha pequena digresión. Lenin tiña moito aprecio por Rosa Luxemburgo, non sei se coñecedes a anécdota, non? Cando, é dicir, non é respecto á cuestión nacional, sino a outra cuestión. Hai un momento en que o Comité Central, membros do Comité Central, lle din a Lenin que rompa con ela, non? Que rache con ela, non? É dicir, Lenin di unha frase realmente bonita, é dicir, bueno, vamos a ver, é dicir, as águias poden volar a ras das galiñas, pero as galiñas nunca van a poder conseguir volar ao nivel das águias, non? A águia, obviamente, era Rosa Luxemburgo. Pero o momento que aproveita Lenin para reprocharle a Rosa Luxemburgo que na súa obsesión por os perigos do nacionalismo polaco esquecía o nacionalismo máis terrible, que é o da nación opresora. En o estado da Revolución, agosto de 1917, Lenin recorda que na obra de Marx e Engels non hai nin rastro da tendencia a eludir a cuestión nacional. E en contra de Kautsky e dos chamados intransixentes, caracterizou o marxismo como antagónico á crenza de que o dereito á autodeterminación é imposible baixo o capitalismo e superfluo no socialismo. Lenin afirma, sen cesar, que debido a que o socialismo é imposible sen a democracia completa, pensar que a autodeterminación está de máis no socialismo equivale a dizer que é a democracia a que está de máis, simplemente. Non hai ningún paradoxo na célebre frase de Marx que citaba Duarte Correa antes, é dicir, os proletarios non teñen patria. En primeiro lugar, se pode pensar que, en efecto, Marx estaba pensando nese momento de decir que non teñen patria porque a súa patria é a humanidade. Pero hai outro tipo de consideracións, é dicir, é de sentido común que os proletarios non teñen patria porque se les nega, e porque a burguesía naquel tempo, e ainda hoxe, segundo os casos, quere monopolizar o sentimento nacional. Pero permítome sinalar ao meu xuízo que os proletarios non teñen patria non contradí en absoluto o dereito de autodeterminación dos povos, solamente quere salientar. Primeiro, creo, o proletario non ten propiedade ninguna. Segundo, o Estado-nación non defende a clase obreira da predación da súa propia burguesía. E terceiro, pretende advertir sabiamente contra a manipulación dos sentimentos nacionais pola clase dominante. O posicionamento leninista convoca, entón, a loitar contra a opresión nacional máis en soster o nacionalismo burgués. Isto ven expresado con claridade absoluta. Se a burguesía dunha nación oprimida loita contra a opresora, os comunistas estarán sempre, en todos os casos, e con máis decisión que ninguén, a favor daquela. Xa que os comunistas son os inimigos máis audaces e consecuentes da opresión. Mais se a burguesía da nación oprimida está polo seu nacionalismo burgués, os comunistas estarán en contra. Loita contra os privilexios e violencias da nación opresora e ningunha tolerancia con respecto da tendencia da burguesía da nación oprimida cara os seus privilexios. Existe un artigo modélico verbo do seguimento desta doutrina leninista. Titúlase O mito das liberacións nacionais. E atópase no número 2 de TRT, 1965. Cito textualmente. De que lle valen a independencia, a India, a Egipto ou ao Congo? A elite estranxeira cede, no mellor dos casos, o seu posto á elite nacional. Non se pode entón falar de liberación. Antes explotábase en inglés, agora en árabe. Liberación nacional significa, na grande parte dos casos, a ascensión ao poder da elite nacional. Para evitar unha liberación nacional deste tipo, fíxose o punto 2 do programa da UPG. O pobo galego exercerá o poder na Galiza. Isto que tamén comprendera James Connolly, parellamente a Lenin, que non admiraba, por outra parte,
combatendo a todos aqueles que supuñan o levantamento irlandés como unha revolución burguesa. A independencia política non posúe significación se non vai acompañada da independencia económica. Compre abolir a dominación do capitalismo ao mesmo tempo que a dominación de Inglaterra. A medida do avance da militancia de Connolly no marxismo, producirase na problemática nacional un deslocamento na acentuación. A liberación nacional concibida como a apropiación dos obreiros e campesiños irlandeses do produto do seu traballo ocupará un lugar central nos escritos de Connolly. Para Galiza o axioma é claro. Sen aspirar á liquidación da opresión de clase e sen afirmar á vez a idea de nación e responsabilidade nacional, non se pode coller o relevo da herdanza leninista. O nihilismo nacional, sob a forma de cosmopolitismo, ou como se dice, cosmopaletismo, non? Pois ben, non? Non só un erro, é unha interpretación interesada do imperialismo que sufrimos. Afastar o contido do internacionalismo da súa forma nacional é a praxe daqueles que non entenden nada da solidariedade entre as nacións. Esta amósase vencellada por inteiro a resolta disposición por a soberanía nacional. Unha política hostil ao nacionalismo galego, da esquerda, sería un puro suicidio por parte do proletariado. É dicir, os comunistas son os verdadeiros patriotas. Por outra parte, compre reflexionar, e vou acabando, sobre o suxeito político revolucionario. Lenin continúa no legado de Marx e Engels ao diferenciar entre clase obreira, unha simple categoría sociolóxica, social, e proletariado, é dicir, o suxeito revolucionario propiamente dito. A clase traballadora é un grupo social concreto, mentres que o proletariado alude a unha constitución subjetiva e corresponde ao partido, e o partido en xeral, non? Para o caso de Galicia, edificarse como máquina de produción desa subjetividade subversiva. Non hai revolución sen organización. Se vai a hacer a fase de Lenin, non? A revolución non se fai, organízase. E é necesario pensar na forma partido como aínda non esgotada. O que sucede é que o partido non pode convertirse nun fetiche, nin algo que supone un fin en sí mesmo, non como un medio de transformación que ten que ser. O partido, según Lenin, é só un medio de transformación, tarefa, por suposto, nada doada. Os marxistas debemos estar convencidos de que o partido pode ter unha data de caducidade, pero, por desgracia, esa data aínda non chegou. Fronte a movimentos que comenzaron con moito entusiasmo, non? A chamada nova política, supoño que sabes a que me refiro, non? E que desembocan na desmoralización efectiva das masas, compre concluir en que a política democrática de esquerda sen partido acaba ben nun seguidismo verbo da presunta espontaneidade das masas ou ben nun xeito do peor elitismo pretendidamente de vanguarda. Ese partido, falo en plan abstracto, ¿no? Es decir, obviamente deben ser como se desprendeu de Lenin mesmo, antidogmático, antisectario, e vencellado un momento de masas para facer fronte a opresión colonial e de clase e que convoca a democracia real para todo o povo galego, en este caso sí, concretito, ¿no? E a quen lle parece anticuado, inmovilista, non moderno, esa concepción de que hai que manter un partido, un momento de masas e obviamente, es decir, alianzas, es decir, por suposto, ¿no? Incluso relacións superpartidarias, ¿no? Que nos convoquen a todos para o fin no que estamos a favor, ¿no? Contra a opresión, es decir, a que todos os que estén en contra que o consideren eso inmovilista e tal, compre recordar que é decir, unha cosa de perogrullo, ¿no? Es decir, que realmente pasadista é o estado actual, cruel, con paro, emigración, de novo, sobre todo a mocidade galega, liquidación dos sectores productivos, corrupción, etc. É dicir, non son nosos que recuamos, ¿no? Son eles, como di Alain Badiou, son eles os que nos queren facer retroceder ao século XIX. E moitas gracias.
Ben, boa tarde. Eu quero comezar por sinalar que entendo que este volume ten unha dupla virtualidade e, por tanto, tamén agradecer o traballo de Duarte como coordenador, como autor, de Francisco Sampedro, de todas as persoas que, sendo ou non militantes da UPEGA, estiveron en disposición de colaborar. Cal é esa dupla virtualidade? Por unha parte, hai unha reflexión teórica moi importante sobre o significado da Revolución de Outubro e a vinculación coa cuestión nacional. Mas tamén, e que quero destacar isto, sen renunciar para nada nin ao rigor analítico, mesmo do punto de vista académico, creo que ten unha enorme valía como instrumento de reflexión para o combate político que temos que dar actualmente. Todos estes elementos que figuran aquí no terratempo, algúns dos cales pois acaban de ser postos sobre a mesa, teñen unha aplicación práctica, teñen unha aplicación directa sobre o debate político que temos na actualidade. E sobre iso eu hei de voltar un pouco despois, ou agora, organizo de outra maneira, enlazo directamente pois con moito do que se acaba de dicir, non? Esa idea absolutamente parcial, dogmática e interesada de, como lle chama Duarte, do marxismo oficial, que non só considera diferentes, sino incompatibles, que enfronta a loita de emancipación de clase coas loitas de liberación nacional. Podemos lembrar algo que no contexto dos debates que se están dando no Estado español sobre a cuestión nacional, dixo non hai moito quen aparece ou quen pasa por ser o principal dirixente, o principal referente, sino un dirixente orgánico do Partido Comunista de España, o señor Alberto Garzón. Ser independentista e comunista é incompatible. Isto hai 2 meses, non? Claro, en que sustenta Garzón esa posición? Escribiu algún artigo que foi rapidamente desmontado por outras persoas porque estaba cheo de banalidades, de lugares comuns, de visións absolutamente parciais sobre isto, non? Pois baso precisamente en tomar de forma acrítica e dogmática e parcial tamén algúns dos elementos que aquí xa se puxeron sobre a mesa. Esa frase de os operarios non teñen patria, cando o propio, como ben acaba de lembrar o propio Marx, o que fai referencia é que están desposuídos até da patria, non? Porque a continuación o que di é que teñen que conquistar o poder para se converter eles mesmos en clase nacional, para se converter eles mesmos en nación. Por tanto, non está establecendo ningunha antagonía da loita do proletariado coa loita de liberación nacional. Ou cando Lenin afirma que o dereito de autodeterminación significa que el defendeu en todo momento frente a outros dirixentes do marxismo europeo, mesmo do seu propio partido, non? Mesmo efectivamente denunciando a tendencia ao chauvinismo gran ruso despois do triunfo da revolución. O dereito de autodeterminación significa directamente o dereito á separación das nacións oprimidas en relación coas nacións opresoras, e afirmando ademais que o proletariado é nación opresora, e aí o caso de Irlanda é ben significativo, que o proletariado da nación opresora debe apoiar as loitas de liberación nacional, non? Que debe apoialas na práctica. Francisco Sampedro pois acaba de citar algo que ademais creo que está recollido no propio artigo, que o leva ao extremo de que mesmo os comunistas deben apoiar a burguesía nacional cando a burguesía nacional se enfrenta á burguesía da nación opresora, porque obxectivamente está xogando un papel revolucionario, un papel que o que fai é debilitar a posición da burguesía da nación opresora. Claro, todos estes elementos que están no marxismo clásico, que están en Marx, están en Lenin, pois os descoñece, os obvia, os pretende ocultar, pois
Alberto Garzón, o Partido Comunista de España. Non é algo novo, por certo, isto é a traxectoria habitual de, por lo menos dos últimos 40 anos da esquerda española, obxectivamente sempre favorável a manter a estrutura unitaria do Estado, a manter, por tanto, a opresión nacional e tamén, nesa mesma medida, favorecendo o mantimento da burguesía española como clase dominante no conxunto do Estado español, non? E frente a iso, pois temos o independentismo catalán, que tamén obxectivamente está a xogar un papel revolucionario na medida en que pon en cuestión o Estado opresor, o regime en que se sustenta e, por tanto, favorece, digamos, a mudanza, a transformación desde unha perspectiva revolucionaria, non exclusivamente nacional, sino tamén social. Claro, seguindo as ensinanzas de Lenin, o que debería facer a esquerda española, se realmente fose esquerda e non exclusivamente española, sería apoiar e aproveitar ese momento de crise que provocou o independentismo catalán, de crise do réxime que provocou o independentismo catalán, para, pola súa parte, fortalecer o movimento revolucionario no Estado español. O que fixo foi precisamente todo o contrario, non? Foi intentar deslegitimar o independentismo catalán, acusando de estar ao servizo dos intereses da burguesía catalá e, por tanto, obxectivamente tamén apoiar os esforzos do goberno e do regime político español. Ao final, quitadas, digamos, as cuestións formais do punto de vista democrático, houve unha total coincidencia entre PP, PSOE, Ciudadanos e Unidos Podemos, en que o referéndum non tiña validez, que non era lexítima a opción de facer un referéndum do punto de vista unilateral. En todo caso, desde esa posición formalmente democrática moi bonita de que o referéndum sí, pero pactado e con garantías, sabendo que iso non é posible, por tanto, do punto de vista práctico, pois indo a acabar ao mesmo lugar en que non hai maneira de conseguir a independencia, porque de forma unilateral non pode ser, e de forma acordada tampouco, de maneira que non hai ningún tipo de solución. E tamén, por outro lado, pois tamén podemos facer unha reflexión: que clase de esquerda é esa que pretende que as transformacións políticas, xa non digamos a revolución, sino as transformacións políticas, as haxe que facer acordadas coa clase dominante, non? En fin. Claro, dito todo isto, pois eu creo que tamén nos temos que ver un pouco como se foi constituindo o movimento nacionalista no caso de Galiza ao longo dos últimos 100 anos. Moi acertadamente facía referencia Marta ao comezo, que estamos conmemorando o centenario da Revolución Bolchevique, un ano despois de conmemorar o centenario da fundación das Irmandades da Fala e un ano antes do centenario da Asamblea Nacionalista de Lugo, que xa de forma clara, explícita, oficial, digamos, dá lugar ao nacionalismo galego, non? Mas é verdade que até a aparición da UPG en 1964, estes dous grandes movimentos revolucionarios no conxunto de Europa e no mundo, no noso país, discorren, podemos dicir, en paralelo, sen confluir máis que conxunturalmente en algúns momentos, máis non chegando a ningún tipo de síntese, ni siquiera de sinerxia, digamos, continuada no tempo, non? O nacionalismo galego, sendo sempre popular en sentido amplo, é verdade que ten unha primeira formulación en teorías, digamos, baseada fundamentalmente na teoría orgánico-historicista do nacionalismo, cunha visión cultural da nación fundamentalmente, non? E, por outro lado, pois, o marxismo, que ten operatividade no noso país, para alén da cuestión meramente formal, porque é verdade que a internacional recoñeceu o dereito da autodeterminación das nacións, recoñeceu mesmo Galiza como nación, o Partido Comunista de España xa desde 1929
20 creo que aparece, pois recoñece o dereito de autodeterminación de Galiza, mas é verdade que isto non pasa de ser tamén un recoñecemento formal, aínda que haxa grandes diferenzas nesa posición co que sería a posición do Partido Comunista a partir da transición, non? Non pasa de ser un recoñecemento formal porque na práctica non houbo nunca un traballo a prol do dereito de autodeterminación. Se entendemos sobre todo o dereito de autodeterminación non como un feito puntual que se dirime nun referéndum, senón como a conciencia colectiva que vai creando digamos, que vai construindo elementos que leven a independencia da nación, desde esa perspectiva que dicía o propio Lenin, de que o dereito de autodeterminación significa o dereito á independencia e á separación da nación, que decir que vai construindo autoorganización e que vai traballando tamén a favor da conciencia nacional, nunca tal aconteceu por parte do Partido Comunista de España. E máis, claramente, a partir xa da posguerra, houve un posicionamento sempre enfrontado. Eu quero lembrar, e isto tamén entronca con debates que tivemos, por exemplo, no ano 2015, non? Que tiña que facer o nacionalismo? Tiña que unirse a eses que iban a saltar os ceos rapidamente porque non éramos capaces. Claro, tiña que facelo porque senón estamos dividindo as forzas que representan a oportunidade de derrotar o Partido Popular, como se ese fose o obxectivo. O noso obxectivo non é derrotar o Partido Popular, ou, se quere dicilo de outra maneira, non é só derrotar o Partido Popular. O noso obxectivo é conseguir construir a soberanía ou a independencia de Galiza, vai moito máis alá, non? Pero non deben dividir esa opción. Pero claro, ese mesmo discurso era o que tiña o Partido Comunista de España nos anos 60, non? E se os patriotas naquele momento fixesen caso ao que dicía o Partido Comunista de España, non tería aparecido o PEGA, non se tería reorganizado o nacionalismo galego. E máis, o argumento era moito máis forte, non? Que fai, non se debe dividir a esquerda que loita por derrotar unha dictadura como a que existía naquel momento, non? Claro, ao PEGA, cando aparece, o que fai justamente é intentar sintetizar dous movimentos que teñen potencia revolucionaria en sí mesmo, non? O movimento de liberación nacional e o movimento de emancipación social. Mais, como xa antes se comentaba, non o fai desde unha visión dogmática en absoluto, non? Mesmo que inicialmente o PEGA aparece como unha forza marxista, mais aínda concebida como unha frente, mesmo con moitos debates sobre se debía ser unha organización que aspirase a ter unha intervención política práctica ou aínda en algúns sectores con dúbidas sobre se o papel sería o de atraer para, digamos, a cuestión nacional a esquerda española, que era que realmente tiña peso político nos anos 60, non? Cando despois se vai xa decantando como forza, como partido marxista-leninista, mesmo a partir dese momento nunca asumiu nin o marxismo nin o leninismo desde unha perspectiva dogmática, senón tamén nesa visión leninista, o marxismo como unha ferramenta de análise e como unha guía para a acción. De facto, e creo que isto hai que suliñalo, aínda recoñecendo sempre o papel obxectivamente progresista e antiimperialista que xogaba a Unión Soviética e o bloque socialista, nunca, e ademais fixo causa de non selo, nunca foi confesional de ningún dos estados socialistas existentes e, por tanto, de ningunha das correntes que despois tiñan reflexo tamén na actuación política nos distintos estados europeos ou mundiais, e que en moitos casos o que fixeron foi ese sí dividir de forma absurda, porque era a partir de determinados dogmatismos ou confesionalismos o movimento revolucionario. Nunca foi nin prosoviética, nin maoísta, nin nada por o estilo, aínda que en algunhas circunstancias, pois, digamos, tivese máis peso algunhas concepcións que outras. O que si realmente é importante é que
asunción do marxismo por parte da UPG non é que leve a configuración da propia UPG como un partido comunista, sobre todo a partir dos anos 70, a partir, digamos, do crecimento da participación e do impacto do crecimento do propio movimento obreiro por desenvolvemento industrial dos anos 60 e 70, da participación directa nas folgas obreiras de Ferrol e de Vigo, digamos, xa no esforzo por crear un movimento sindical que leva a que progresivamente haxa unha decantación para a definición como partido marxista leninista, non? Mas é verdade que o que fai iso, fundamentalmente a asunción do marxismo, é que ademais acaba configurando unha determinada concepción do conxunto do nacionalismo, que eu creo que isto é o que ten interese neste momento, non? A UPG fai unha análise da realidade de Galicia desde unha perspectiva marxista e dunha visión caracterizándoa como unha colonia e tamén, por tanto, elaborando unha alternativa desde unha perspectiva anticolonial e antiimperialista, non? E iso acaba conformando unha visión xeral do marxismo que creo que é hexemónica hoxe, perdón, do nacionalismo, que creo que é hexemónica no nacionalismo galego, non? Porque é verdade que nós non temos unha clase, unha burguesía que aspirase, digamos, unha burguesía autoxerada e que aspirase en ningún momento a se erixir en clase nacional, a diferenza do que acontece en Euskadi e Cataluña. Iso tamén contribuiu a conformar o nacionalismo como un movimento enteiramente popular, mas esta análise e esta visión de Galiza como colonia, creo que con independencia de que, digamos, na estrutura de clases, en moitos dos aspectos socioeconómicos houvese mudanza, no esencial continúa sendo válida. Eu recollo aquí no artigo precisamente un fragmento da análise que se fai aínda en 1977 con ocasión do primeiro congreso, que é un momento en que o UPG tenta sistematizar a súa visión política de Galiza, da caracterización de Galiza como colonia, que creo que basicamente continúa sendo válida, non? Por tanto, creo que foi unha achega importante, non? A caracterización de Galiza como nación, como colonia, como nación colonizada, e tamén en consecuencia que dai se desprendía unha determinada táctica organizativa. A partir dun momento en que a UPG se define como partido comunista, tamén non tarda en entender que para o proceso de liberación nacional é preciso unha alianza de clases, porque entende que non hai ningún tipo de contradición nesta fase histórica, polo menos entre a clase traballadora e o campesinado ou outros segmentos, a pequena burguesía, o mesmo segmento da media burguesía que puidese, digamos, vincularse á nación, e por tanto que é necesario esa alianza de clases que só se pode articular políticamente a través dunha frente patriótica, non? Como consecuencia, pois, desa análise aparece en 1975 a Asamblea Nacional Popular Galega, e como ben sabedes, pois en 1982 o Bloque Nacionalista Galego. Por tanto, a UPG é o primeiro momento en que hai unha síntese, podemos dicir, perfecta entre nacionalismo e marxismo nunha organización política con vontade de actuación política e de intervención na sociedade. Antes houbo, e aquí algún está recollido, houbo individualidades, houbo algún, digamos, algún xermolo que non chegou a frutificar, como pode ser a Unión Socialista Galega, houbo digamos, unha visión claramente orientada para a esquerda, máis aínda, se se quere, máis populista no Castelao de despois da guerra, no Castelao sempre en Galiza, que, como vedes, pois recoñecía claramente o papel da Terceira Internacional de apoio ao movimento de liberación nacional. O propio Castelao toma para a definición de Galiza como nación a que previamente utilizara Stalin no seu marxismo e a cuestión nacional, non? Mais este é o primeiro momento en que de forma organizada e de forma sistemática se produce esa síntese. En ese sentido, digo, non invento nada novo, isto está analizado e recollido con anterioridade, que en todo caso
ao pegar máis que filla directa da Revolución de Outubro, podemos dicir que filla, por tanto casi sería neta da Revolución de Outubro, é filla directa da segunda grande vaga revolucionaria, non? Que é unha vaga que comeza coa Revolución Chinesa, co triunfo da Revolución Chinesa en 1949. Hai que lembrar, por exemplo, que Mao Zedong xa defendía e deixou así establecido que entendía que a forza revolucionaria pasou aos povos oprimidos por imperialismo. A Revolución Chinesa tamén máis un exemplo de como hai unha aplicación creativa e non dogmática do marxismo, porque ao final triunfa a Revolución Socialista nun país que era fundamentalmente tamén campesiño, é dicir, con moi escasísima clase obreira, moi escasísimo proletariado, pero que tivo xa desde o principio unha componente antiimperialista moi forte, non? Mesmo é un dos exemplos, se se quere, de frente patriótica máis extrema. É dicir, a guerra co Kuomintang párase e constitúese a frente única anti-xaponesa para combater os invasores xaponeses e, curiosamente, despois efectivamente reanuda esa guerra civil entre eles, non? Por tanto, quero dicir que hai unha componente xa patriótica moi forte na Revolución Chinesa, que será moito máis clara aínda despois no caso da Indochina, de Vietnam, o impacto que ten nos anos 60 e 70 é imenso, das loitas anticoloniais en toda África, que van desde os anos 60 e que se prolongan até mediados dos anos 70, no caso das colonias portuguesas, ou, por exemplo, da Revolución Cubana, non? Que a pesar de ser unha revolución nun estado formalmente soberano, é tamén unha revolución que é fundamentalmente antiimperialista e patriótica, non? Porque Cuba era un estado soberano, pero na práctica funcionaba como un protectorado de Estados Unidos, non? E hai que ver, por exemplo, isto lembraba o Bautista nun artigo que ainda recentemente pois aparecía por aí, non? A Revolución Cubana foi iniciada, foi levada a cabo fundamentalmente non por aqueles que estaban esperando o plácet de Moscova, non podemos dicir o Partido Comunista Oficial, que na altura se chamaba Partido Socialista Popular, que desdeñou inicialmente, digamos, a capacidade que podía ter o movimento guerrilleiro. Foi organizada por aqueles sectores que eran demócratas e patriotas basicamente, é dicir, por o movimento 26 de xullo, que tiña esa dupla componente de defensa da soberanía e da independencia de Cuba frente aos Estados Unidos, e que progresivamente acabou tamén asumindo que era necesario digamos o contributo do marxismo e do leninismo para asentar unha revolución que realmente garantise non só unha sociedade diferente, sino garantise tamén a soberanía de Cuba, non? Entón, esa liña é verdade que polo momento en que nace e pola propia, digamos, herdanza que asume, a UPG é máis filla dese momento, non? E desa segunda vaga revolucionaria. Digo porque nace en 1964, en pleno impacto da revolución, das loitas pola independencia de África, da revolución cubana, e da loita pola independencia de Vietnam, por exemplo, non? Mas tamén, como digo, pola súa propia historia, é dicir, e non hai ningunha dúbida de que a UPG se sente desde o primeiro momento herdeira do nacionalismo que aparece coas Irmandades da Fala, que aparece coa Asamblea de Lugo, que aparece co Partido Galeguista, aínda que critique algúns dos aspectos da concepción nacionalista que tiña o nacionalismo de preguerra, e, por tanto, digamos, incorpore tamén o marxismo desde esa perspectiva, non? Por tanto, creo que e con isto xa acabo, creo que hai un contributo que se produce nese momento para a reorganización do nacionalismo, para a análise tamén da situación de Galiza, para a elaboración dunha alternativa política dun nacionalismo popular claramente antiimperialista, non? Que continúa até hoxe,
e que desde logo creo que ten moita validez e moita vixencia para digamos, os desafíos que temos por diante. Como volto a onde comezaba, non? Creo que hoxe que estamos nun debate profundo sobre que é o que realmente pon en cuestión o regime do 78, non temos que ter ninguna dúbida de que nós estamos, podremos decirlo así, sin ningún tipo de vangloria, non? E con humildade, pero tamén con convicción, que estamos do lado certo da historia, non? É dicir que me perdone, pero estamos non porque o digamos nós, sino porque cada día constatamos que no caso do Estado español só as forzas que loitan pola soberanía, pola liberación das súas nacións, pola independencia das súas nacións, teñen unha posición coherentemente transformadora ou coherentemente revolucionaria, porque son as únicas forzas que están poñendo en cuestión na práctica o regime político español, non? Pero aparte de todo, porque nós temos a necesidade de exercer a soberanía para poder mudar a situación política, social e económica que temos por diante. E o que non debemos facer é esperar a que outros veñan resolvernos os nosos problemas, non? Aqueles que hai só 2 anos argumentaban desde posicións pretensamente nacionalistas que había que aliarse coa esquerda española porque Galiza por si soa non podía, non? Están agora absolutamente calados cando aqueles que foron os seus aliados levan meses e meses con declaracións reiteradas de que eles están en contra da independencia de Cataluña ou da soberanía de Galiza. Onte mesmo nunha entrevista na Voz de Galicia decía a secretaria xeral de Podemos, non? Que eles están en contra da soberanía de Galiza, e que eles están en contra de manter o Estado español. Iso sí, o Estado español guai, federal e moi bonito, que ainda non nos explicaron como é que vai suceder. Nós temos claro que o Estado español non é un Estado reformável. Nós hai moito tempo que deixamos de creer que Galicia tiña que ter un encaixe no Estado español si efectivamente o nacionalismo galego algunha vez pensou iso. Castelao, hai que lembralo, nos últimos ao longo do sempre en Galiza, en algún momento fala de que a próxima república ten que ser verdadeiramente federal. Nos últimos trechos do sempre en Galiza, pois acaba dicindo non temos ninguna fe nos españois, pero temos fe na nosa propia capacidade, é dicir, na forza que nós mesmos temos de tomar o destino nas nosas mans. Eu creo que precisamente pois este debe ser unha das ensinanzas coa que nos quedemos para tamén afrontar os desafíos que temos por diante no presente. Nada máis e moitas gracias. Ben, pois unha vez finalizadas as intervencións, se queredes intervir, facer alguna pregunta, alguna reflexión. Ou se quedou todo completamente claro e damos por finalizado. Bueno, non hai ninguna pregunta, seguro. Segunda oportunidade. A ver, alguén quere esa, aí está, aí está. Vamos a ver, mira, eu aparte de felicitarvos todo, pero a base de todo eso. Mira, hai unha cousa que a mí me parece moi esencial por o momento político que estamos vivindo, que foron as referencias que fai ao final Rego, e que a mí me parece que estamos utilizando pouco. Quero dicir o seguinte, vamos a ver, en estes momentos o que facía Nova, por poñer o exemplo, donde como solos non podemos, entonces nos unimos ca esquerda española. Ahora, iso nós temos que facer moito fincapé en eso. Ahora é o momento de dizer, mira, aquí sin autoorganización propia non hai maneira de facer nada. E a mí me parece que hai outra cousa que non se ten ensinado. Sempre facemos moito fincapé na autoorganización, pero é que as forzas españolas se defenden a autodeterminación e en Galiza non poden existir. Iso hai que decirlo así. Téñense que disolver, senón
Claro, é que iso é mentira o que fan, iso na transición, os que vivimos, iso era un debate que se daba continuamente. Claro, eu xa sei que hoxe non se dá, porque a situación é outra moi distinta. Porque eles non se disolven. Pero por que non fan un partido europeo? No, fan un partido español, non nos fan europeo. A fronteira para eles nos Pirineos sí que existe. Claro, ali existe a fronteira. Pois que poñen as outras tamén. Claro, entonces a mí me parece que eso sí que temos que facer moito fincapé aí, porque eso é onde nos vai a nós. É as declaracións que facía ante Carmen Sáenz. É que incluso chegou a decir, facía referencia ás últimas propostas que fixeron a BNG no Parlamento. Bueno, non sei se é por ideoloxía ou se é por interés. Non, é polas dúas cousas, non é por unha sola, é que é polas dúas. Mira, aí hai unha reflexión que eu xa teño feito en algunha presentación que dicir, a parte dos argumentos, das razóns que temos nós, que temos claro que é a única maneira de garantir independencia de criterio para actuar políticamente é tamén a independencia organizativa, é dicir, a autoorganización. Pero se ollamos un pouco a historia do movimento revolucionario internacional, creo que esa é unha lección tamén que se pode sacar, non? Hai moitos casos, é dicir, Ho Chi Minh comezou sendo militante do Partido Comunista Francés, ou como se chamaba na altura da sección francesa da Internacional Obreira, e acabou fundando o Partido Comunista de Indochina e despois o Partido Comunista de Vietnam, pero chegou á conclusión de que a única maneira de loitar contra o colonialismo francés era tendo unha organización independente dos camaradas franceses, non? Ou nese ser tamén foi militante, deputado do Partido Comunista Francés e acabou fundando o Partido Nacionalista, se non me equivoco, Martín Niqués, o partido, non lembro como se chamaba, os angolanos, exactamente igual, moitos patriotas angolanos empezaron militando no Partido Comunista Portugués, mas acabaron fundando o Movimento Popular para a Liberación de Angola, tamén porque tiñan claro que con independencia de que o Partido Comunista Portugués, que por certo foi un dos partidos de Europa que de forma máis clara se posicionou a favor da independencia das colonias, pero é verdade que efectivamente desde a posición de Portugal, e iso por tanto moitas veces con moitas contradicións e con moitas vacilacións, non? Entón, a única maneira que tes de garantir independencia de criterio á hora de tomar decisións políticas e tamén ter a independencia organizativa. E como digo, no propio, claro, aí isto que nos lembraba dos 3 puntos de Lenin, aí é onde, como efectivamente ninguén somos perfecto, non? É dicir, Lenin, unha das cousas que insiste, Lenin decía, o dereito a autodeterminación é o dereito á independencia das nacións. O proletariado da nación opresora ten que apoiar o dereito á independencia da nación oprimida. Pero unha das cousas nas que tamén sempre insistía era na unidade da clase obreira da nación opresora e oprimida. E claro, isto, a unidade da clase obreira da nación opresora e oprimida, hai dúas maneiras de entendela. Hai unha que, como entendemos nós, que desde, digamos, o internacionalismo proletario, e outra é que iso ten que significar unha organización única no conxunto do Estado. Claro, esa concepción que moitos aproveitaron é o que leva, efectivamente, a que, como ti dis, home, claro, é que se o asunto é non dividir a clase traballadora, pois entón creemos un partido europeo, un partido mundial, non, pero partido español, non? É dicir, o límite chega aí, claro, a perspectiva é outra, a unidade da clase obreira, si, desde digamos, a relación fraternal de solidariedade que establece o internacionalismo proletario, que desde logo a Unión do Pobo Galego practica sempre, en todo momento e en todo lugar, pero evidentemente garantindo a independencia de criterio que che dá tamén ter organizacións políticas propias, non? Yo quiero hacer una serie de cosas, sí. ¿no? Porque entendiendo la nación como un producto de una dinastía, yo no entiendo cómo es posible que una persona que se considere marxista-leninista hable de la independencia de una manera tan frívola y tan, no sé, o sea, no hablar de ruptura
el Estado español y solo pensar en la independencia de Galicia, me parece ir en contra del marxismo-leninismo, porque tú no puedes aislar a la clase obrera de Galicia de los demás trabajadores del territorio. Me parece que ese enfoque que se expone en nombre de la UPG me parece que al final desune y resulta sectario, y cuando queremos hablar de unidad y queremos hablar de izquierda y queremos que nos posicionemos desde ciertos puntos de vista, al final acabamos confundidos, acabamos cada vez pues más haciéndole juego a la burguesía. Entonces yo creo que la idea es la unión y no ese aislamiento a lo que nos quiere llevar. Podo contestar eu, que non son de UPG. Vamos a ver, si Marx mesmo tiene unha cosa, é dicir, a primeira regra do proletariado é organizarse na súa forma nacional. É dicir, está todo dito aí. Eso non significa contradecir o internacionalismo proletario, acabo de explicar de Néstor Rego ahora, todo o contrario. No, claro que hai que ter un respeto digo respeto con mayúscula, non? As nacións e a revolución proletaria de cada nación. Ou se non imos o que decía el tamén, non? Decir, un partido europeo, mundial, non é contradictorio, defender a independencia de Galicia en ninguna nación non é contradictorio con ninguna unión co proletariado de outros territorios en absoluto. Si no es contradictorio, ¿por qué no se suman pues a una consulta pues de monarquía o república? Yo creo que eso es un debate que debería empezarse a dar también en el nacionalismo gallego. Pero mira unha cousa, é que o nacionalismo galego é republicano, estamos pola república, evidentemente pola república galega. En todo caso, eu creo que ao longo das intervencións todas as persoas que falamos, pois, aparte de que eu creo que é legítimo ser nacionalista sin ser marxista, e creo que xa dixen que non me parece que no caso de Cataluña, por certo, contra tanta manipulación e mistificación, pois está empíricamente demostrado como unha forza que é de centro progresista, que representa sectores da burguesía media catalana, non da alta burguesía, por certo, obxectivamente está xogando un papel bastante máis revolucionario que a esquerda española esa que se di comunista, marxista e que acaba de recuperar despois de 40 anos o leninismo, Seica, bastante máis revolucionario, Puigdemont que Alberto Garzón, non teño ninguna dúbida, pero aparte de todo, de que considero que o dereito de autodeterminación é un dereito democrático que deben ter todas as nacións, por outro lado recoñecido así no dereito internacional. Creo que ao longo das intervencións unha e outra vez apoiamos isto, porque era do que se trataba hoxe, desde a perspectiva marxista, desde a posición de Marx e sobre todo desde a posición de Lenin. Eu, se queres, leoche literalmente, Lenin di: o dereito de autodeterminación das nacións significa exclusivamente o dereito á independencia no senso político, á libre separación política da nación opresora. O proletariado non pode guardar silencio respecto da cuestión particularmente desagradable para a burguesía imperialista da fronteira do Estado baseado na opresión nacional. En fin, o proletariado debe reivindicar a liberdade de separación para as colonias e nacións oprimidas pola súa nación, e debe apoiar, como citou antes ademais Francisco San Pedro, mesmo a burguesía nacional cando se enfrenta á burguesía da nación opresora. Isto é o que di Lenin, claro, pero se hai outros apoloxetas de outro leninismo diferente, en fin, creo que esta é a teoría de Lenin e ademais en boa medida a práctica de Lenin. Só cabe lembrar que sin ser perfecta a Unión Soviética, como digamos, como fórmula de articulación do exercicio da autodeterminación das nacións, por certo, no proceso revolucionario houve nacións que conseguiron a independencia. É verdade que todo iso moi condicionado pois pola guerra e polos acordos
de paz con Alemanha, non? Que inicialmente supuxo a perda de moitas dese territorio que facía parte do Imperio Ruso, pero, por exemplo, Finlandia pois independizouse nese momento, e as outras nacións pois conseguiron un estatus. A Constitución Soviética foi, se non me engano, a primeira que recoñeceu o dereito de autodeterminación das nacións, e non foi unha cuestión meramente formal, porque en 1991, amparándose no artigo da Constitución Soviética que recoñecía ese dereito, houve nacións que accederon á independencia e que o fixeron desde a legitimidade que lle daba a propia Constitución Soviética. Por tanto, creo que esa idea de que o proletariado da nación opresora manda tamén sobre o proletariado da nación oprimida non é para nada marxista e moito menos leninista. Tampouco construir la soberanía bajo una monarquía. Pero non se estamos de acordo, non somos monárquicos. Vostede dixo que non. Antes dixo que non sei, que debemos construir a nosa soberanía independiente de todo. Non dixen iso, dixen o contrario, dixen que se a esquerda española fose realmente esquerda, tería, digamos, unha posición diferente de, digamos, coordenar a súa acción política contra a monarquía e contra o regime, contra a burguesía española, con aqueles movimentos que hoxe na práctica están poñendo en cuestión, que son un movimento de liberación nacional, e que en vez de facer iso o que fai é apoiar o regime político español, non? Que yo non sei que partido comunista está hablando usted, ou que izquierda está hablando usted, si solo del PCE o Izquierda Unida. Hay muchos partidos que han reivindicado desde la transición y tienen sus 8 puntos y siempre han optado por una vía y un proyecto que es nuestro y es la República Popular y Federal que usted criticó. Por eso a eso me refería. Sí, a ver, dúas cousas. Unha, comentabas un tema que eu que creo que non debemos convertir nada nun tótem, que é o da famosa consulta monarquía ou república. Nós temos unha experiencia histórica con outro referéndum ao que nós nos opuxemos. O referéndum monarquía-república, visión miña persoal, non visión partidaria, eu creo que ten truco. Outra cousa que eu respete a quen apoie. É dicir, nós tivemos aquí no ano 1985 outro referéndum que foi o referéndum da OTAN, que curiosamente en todo o Estado español, só o nacionalismo galego, nin siquiera naquel momento Ribatasuna, PCML, MCs, LCR, etc., só o bloque nacionalista galego naquel momento, sí, ainda non houbera extinción, só o bloque nacionalista galego naquel momento se opuxo a ese referéndum. É dicir, por qué? Eu como demócrata considero que hai determinados aspectos que non son votables. É dicir, si defendemos unha democracia, debatir outra cosa que non lo impoñan e eu votarei. É dicir, pero se nós defendemos unha democracia, non é lóxico que esa democracia estea presidida por alguén que non ten o sangue do mesmo color que a min. Entón, convertir o debate da democracia en se hai rei ou non hai rei, eu creo que é entrar no truco. E despois, na outra cuestión que decías, que o falamos outro día na charla na Revolta, na outra cuestión que decías, a ver, eu creo que os procesos políticos son uns procesos políticos que nunca van en línea recta, senón que están cheos de curvas, o comentábamos outro día, e, a ver, hai un proceso político, por exemplo, en América Latina entre 1808 e 1833 que coincide exactamente no caso naquel momento do Reino de España con unha monarquía absoluta, procedimentos liberais, etc. etc. Co argumento que estás dando ti, desde o meu punto de vista, podemos entender que eses procesos revolucionarios que se dan en América Latina, que é toda a independencia de América Latina dirixida por Bolívar e San Martín, están apoiando a Fernando VII. Sin embargo, o que están facendo é, primeiro, defender un dereito. Outra cousa que eu non estea de acordo, por exemplo, en Cataluña, que sea un partido comunista o que dirixe o proceso de liberación de Cataluña. Pero eu considero que o dereito de autodeterminación, igual que en 1898 xa o introduce o Partido Socialdemócrata Ruso,
É dicir, que teño que defendelo igual. Outra cousa que serán eles, eu que defendo a soberanía, serán eles quen decidan en Cataluña na súa loita interna quen vai dirixir ese proceso. Entón eu creo que estás facendo unha valoración nese sentido demasiado lineal de como son os procesos políticos, con todo o respeto a organizacións políticas e persoas no Estado que son solidarias coa loita que se está dando, pero que hoxe é indiscutible e que quen lle puxo unha bomba ao réxime que saiu da transición non é ETA, é Puigdemont. É Puigdemont, é quen yo está poñendo. Tiña aí Mera No, a palabra. eu quería decir o seguinte, non, si a soberanía, por exemplo, como no caso galego, se a soberanía, por exemplo, da clase traballadora galega implica ruptura ou falta de unidade. Sí? Nós estuvemos, aquí hubo 15 folgas xerais, que é a forma de loita máis alta que hai a nivel do movimento obreiro. Nas 15 participou a CIGA, pero non participaron comisións UGT nas 15. A primeira fixémola non solos, estendendo a folga desta cidade ao resto do país. E se nos acusou de todo, inclusive de utopistas, porque nos parecía que podía haber unidade, solidaridade entre os traballadores do resto do país por un problema que non lles incumbía. E iso se facía desde compañeros en aquel momento, hoxe non, lamentablemente esas organizacións retrocederon ideolóxicamente, pero que eran compañeros que dirixían, por exemplo, Comisións Obreiras do Partido Comunista, marxistas, leninistas, etc. etc. Desde esa visión que tería que para min máis avanzada que a que teñen hoxe, por suposto, moitísimo máis avanzada, se a quixéramos hoxe, desde esa visión dixeron que non era posible a folga xeral, e foi posible. Na segunda folga xeral fomos en unidade con Comisións Obreiras, e na terceira folga xeral do 84 fomos en unidade con Comisións Obreiras. Comisións Obreiras e UGT asinaron multitud de acordos e pactos sociales. Chegamos a facer inclusive unha folga xeral exclusivamente con UGT aquí no caso galego. E durante a crise fixemos nós solos dúas folgas xerales. Digo das grandes centrales sindicales, porque logo hubo centrales sindicales como a CNT, CUT e outras centrales que nos acompañaron no seu momento en distintas folgas, porque xa é outra perspectiva e outra maneira de ser. Falo das grandes centrales sindicales. Onde está a ruptura da unidade? Nós nunca rompemos a unidade da clase traballadora, nunca. A soberanía non implica. O problema é que hai moitos que creen que a unidade únicamente se teñen que facer a través da subordinación. E existe subordinación de clase e existe subordinación nacional. Existe subordinación cando a un país se lle esmaga na súa lingua, na súa cultura, na súa maneira de ser, cando se lle impón desde o exterior todo ese tipo de cousas. E aquí neste país, nosa sociedade é produto de eso. E un pode convivir con esas contradicións, pero outra cuestión aceptable. Eu podo convivir ca contradición lingüística do país, pero non querer que eso é algo natural. Eso son imposicións, son subordinacións, e esas subordinacións se dan cando hai dependencia do país. Por eso, decían os compañeros, ten razón, non sempre comprendimos dúas cousas, que a loita de clases en este país vai unido á liberación nacional. Non sei se a conseguiremos ou non. Todo o demais é subordinación, e eso non se soluciona solamente con unha república federal. Eso se podía solucionar con unha república federal, inclusive se cadra unha confederación, pero non, a república federal significa que o suxeto único é o conxunto do Estado, e no conxunto do Estado, lamentablemente, Cataluña, que é un país moito máis grande que nós, o País Vasco, e nós somos minoría. Somos minoría. E eu podo ser marxista-lenista, podo ser obreiro, podo ser boa persoa, pero non son parvo. Sei que as loitas políticas, o poder, a loita polo poder se dá en todas as sociedades, inclusive nos propios partidos de izquierda, marxista, leninista, onde hai vos e malos compañeros, o sistema sigue presente e hai que loitar contra el todos os días, ou non? Está de acordo? Bueno, entón, solo en teoría non se solucionan as cousas. Por que si somos todos confederales somos vos, pero si temos un país independiente estamos unidos, polo que nos ten que unir a solidaridade, a convivencia, a ecoloxía, a democracia, as cousas en común?
pero cada un sendo soberano y tendo a mesma capacidade de decisión somos malos. Pero se nos unimos todos alrededor daqueles que son os povos dominantes, os vellos povos dominantes, todos somos extraordinarios. Se entende, non? No se olvida muchas cosas. No, Fácil. pero o problema é se non hai transformación. Quédense aquí o tempo de tempo, se queredes. Si queremos transformar, transformemos, non nos queremos na mitad. Quen queira comprar o terreno, por favor,